Coa clara derrota do Obradoiro en Murcia, os de Moncho Fernández aguantaron na disputa ata o terceiro cuarto, pero lastrounos a falta de acerto no lanzamento de tres, personificada no 1-12 de Robertson. Finalmente, a desvantaxe multiplicouse no último cuarto ata os 17 puntos, confirmando a décima derrota da temporada. Na previa, o adestrador do Murcia anunciou unha batalla. E así foi esta xornada para o Obradoiro. Unha batalla chea de balóns perdidos no arranque, pero minimizados no primeiro cuarto polo xogo interior de Virutis e Coen. No segundo, Murcia axustou a súa defensa, dificultou o traballo na pintura e o Obradoiro topou cun gran problema. Desde fora, non metía. Os galegos asinaron 7 de 29 na tripla, apenas un 24%. Negados no tiro, en especial Robertson, só quedou ir buscalas dentro e aí, nesa guerra, impúxose a dureza de Murcia. Yo creo que ahí hemos perdido claramente la batalla durante todo el partido y por ahí yo creo que se nos ha ido, ¿no? O descanso Murcia gañaba por 8. Y a pesar estos tiróns obradoiristas comandados por Albert Olivé, os locais poco a poco se fueron distanciando. Na rotación faltaba Pepe Pozas. Pero el problema que tienen con Pozas pues es grave en cuanto que la presión pues no la manejan igual, ¿no? E Obradoiro acabou perdido e desquiciado, concedendo un feixe de canastras doadas ao final, ata o 93-76. 17 de diferenza, no último partido do ano.